Que tal, como están? A fusión e posterior desaparición das caixas de aforro galegas foi hoxe o asunto central na sesión de control do Parlamento e por aí imos abrir hoxe a tertulia. Houbo cruzamento de reproches entre Feijóo e os líderes e os voceiros da oposición. PSDG, AGE e BNG dicían que Feijóo impuxo esa fusión con mentiras. O presidente da Xunta di que ata 8 auditorías insistían en que as caixas non podían continuar en solitario, que tiñan que fusionarse ou ben entre elas ou ben cunha entidade de fora. Bueno, falaremos hoxe dese asunto, falaremos tamén do protagonista político da xornada, José Antonio Griñán, presidente andaluz, que hoxe anunciaba que non optará á reelección. A noticia revolucionou as filas socialistas. Griñán di que quere apostar, facilitar o relevo xeracional. Haberá que ver se ese anuncio, se esa decisión inflúe no calendario do PSOE, no calendario das primarias, e tamén se ten repercusións en Galicia, onde tamén hai que elixir un novo secretario xeral. Outro asunto enriba da mesa, a polémica en torno ao novo decreto de bolsas que prepara o Goberno, esa nota do 6,5 que quere poñer como requisito o ministro Wert. Veremos en que queda, onde dicía que o vai reconsiderar, e todo isto en vésperas de que comece un importantísimo Consello Europeo, pois no que España defenderá un acordo parlamentario que conta agora mesmo co apoio do 83% dos deputados. Hoxe están connosco para falar destas e doutras cuestións na mesa do Faradoiro o investigador social Xaime Subiela. Que tal, Xaime? Benvido un día máis. A profesora da Universidade de Santiago, Marisa del Río. Que tal, Marisa? Hola, que tal? Benvida. E o informático e diplomado en Relacións Laborais, Ramón García Argibay, que é concelleiro en Ames. Que tal, Ramón? Hola, moi boa. Benvido tamén. Bueno, pois imos empezar, primeira parada no Parlamento Galego, como cada mércores que hai sesión de control ao Goberno, hoxe marcado ton financeiro, falando pois un día máis da fusión e da desaparición das caixas de aforros. Falouse moito hoxe da auditoría que encargou a Xunta para saber se esa fusión era viable, un informe que está a disposición dos deputados que están na comisión de investigación, dos deputados da Cámara, dos 75 deputados, pero que ten carácter reservado, como xa temos comentado aquí moitas veces. Dixo Feijóo o que ten dito xa noutras ocasións, que había ata 8 informes, 8 auditorías que insistían en que esa fusión era viable, e tamén lle facía un reproche a AGE, e lle dicía que deixe de ser observadora nesa comisión de investigación e participe activamente nela. Imos lembrar as súas palabras, logo comentamos na mesa xa este asunto. 33.000 folios, 178 documentos, toda a información que ten Galicia está aquí, a súa disposición. Deixe de ser observadora e poña a estudar os textos. E comprobará, remate, señoría, presidente, por comprobará que cos ratios de Core Capital e cos ratios de Tier 1 en ese momento en España esa fusión era viable técnicamente. Vostede o sabe e eu tamén. Quen mudou o criterio foi o Banco de España, o Goberno de España, e iso simplemente comente os seus compañeiros da oposición. Moitas gracias, señoría. Palabras de Feijóo en resposta á vicevoceira de AGE, a Yolanda Díaz, que, por certo, dicía que o seu grupo vai facer pública esa auditoría de KPMG que pagou a Xunta, non? Marea o seu carácter reservado. Bueno, hai moito que comentar sobre esta cuestión, porque hoxe tamén coñecíamos, por exemplo, que Marta Fernández Currasa, que fora conselleira, non comparecerá na comisión, non o fará tampouco Miguel Ángel Fernández Ordóñez, o exgobernador do Banco de España, non o fará o comisario Joaquín Almunia. É dicir, que falta documentación, non? Que non chegou, algunha da que temos é secreta, e hai xente que teña que falar e non estará aquí no Parlamento. Así que pidovos unha impresión sobre o que se dicía hoxe e tamén sobre os traballos desa comisión de investigación. A ver, Xaime, por exemplo, a túa impresión. Bueno, eu a impresión que teño é que ao final queda nunha comisiónciña, non? O sea, que é unha cousa como degradada por varias vías. Por unha parte, polo que ten que ver coa información que se manexa e que se fai pública, sobre todo, porque moita desta información entendo que deberá ser pública e efectivamente non o está sendo, co cal, digamos, se lle priva á sociedade de que poda valorar algo que foi pagado con cartos públicos. Non se sabe moi ben con que criterios de privacidade, porque tampouco a lógica de que eso non sexa público non se sabe cal é, e despois a cuestión de que efectivamente se degrada tamén polos propios comparecentes, que digamos que xente moi relevante no que tuvo que ver coa toma de decisión, pois non vai estar presente. Despois, se tal, entramos no fondo das cuestións. E os que están, os que estiveron, gustaronche, por exemplo, os exdirectivos?
Gustaronche, así entre aspas, quero decir. Bueno, eu creo que para nada, o sea, eu creo que non estuveron á altura do que a sociedade lles demandaba, creo que simplemente foron a cubrir o trámite, a tirar valores fora, que era previsible, pero desde logo tampouco non deron ninguna información que pudera ter algo de sustancia diferente para que pudéramos reinterpretar o que nos parece unha atrocidade a todos, que pudéramos reinterpretarlo de outra forma. Non houbo ninguna información nova, nin deron ninguna clave que pudera permitir, por así decirlo, esculpar a súa posición a respecto, e eles son perfectamente autores materiais da consagración, da morte das caixas e da morte da banca pública e da banca pública en Galicia, o sea, das dúas cousas, que eu creo que sí que era algo premeditado de hai moito tempo, isto xa o falamos moitas veces, tanto por parte do Partido Popular como por parte do Partido Socialista, había unha directriz, bancarizar as caixas e que non houbera bancos territorializados, que se acabara o de Galicia e se acabaran outros moitos. Algúns que teñen capacidade de presión non son capaces de acabar con eles, pero os que non teñen esa capacidade de presión, acabar con eles. Conseguiron o obxectivo cumplido. Non temos bancas, non hai nin caixas de aforros, nin hai bancos territorializados. Bueno, Xaime decepcionado ca comisionciña. A ver, Marisa, a túa impresión do que se falou hoxe, da comisión? Unha parte importante do que comentaba Xaime, estou totalmente de acordo, porque efectivamente o que se esperaba desta comisión, que era ter unha maior transparencia, un maior coñecemento da situación e de como foi todo o proceso de desaparición das caixas ou da caixa, finalmente, pois eu creo que nese sentido da transparencia non se gañou nada. O que sí se poido aproveitar para conseguir que era esa información que en principio podería ser interesante, que a información dos analistas financeiros sobre o proceso pois é pouco transparente tamén, non chegamos a ela, e tamén o que podería ser a contribución das figuras relevantes, tanto dos decisores no seu momento como dos responsables políticos, que parece que agora a subían e miran para outro lado e non aparecen por aí, pois tampouco a temos. Dende ese punto de vista, pois entendo que é pouco útil. Dende outros puntos de vista máis amplos, supoño que o asunto de fondo é o mesmo asunto de fondo que ten ocupadas as mentes de toda Europa e de todo o mundo, é dicir, é unha cuestión de crise financeira que non afecta só a banca pública. Eu estou de acordo en parte con Xaime no que decía desas directrices ou deses principios, pero tamén é certo que isto é un proceso que afecta non só a banca pública, senón tamén a banca privada e que está moi influenciado por la falta de instrumentos de control financeiro. Creo que nesta crise fallaron, visto dende agora, que é fácil de ver dende a toro pasado, os instrumentos de control tanto de ámbito supranacional, as axencias de valoración de riscos, os propios gobernos no ámbito nacional, os bancos centrais dos países no ámbito central, as comunidades autónomas, é dicir, e as propias consultoras, e de feito, estamos afeitos a ver como se están solicitando por parte das administracións informes ad hoc para que digan ou para que apoyen calquera decisión que definitivamente se quera tomar. Non esta é a miña perspectiva sobre ese asunto. A ver, Ramón, a túa impresión? Sí, xa falamos algunha vez que o futuro desta comisión non tiña moito, que sabíamos que era previsible o que está pasando agora mesmo, non sorprendeu creo que a nadie. Eu creo que o que sí que hai que sacar unhas pequenas conclusións, que sean moi pequeniñas e que non teñan moito valor, non? Porque o que se estaba discutindo, por exemplo, era se era viable ou non era viable unha fusión. E eu creo que teño claro que Feijóo non mente aí, e eu creo que teño claro que Feijóo tiña moi claro, valga a redundancia, que as fusións si eran viables. O cuestión é que logo cambiou, mudou a situación e, bueno, desde o regulador Banco de España, que para ese sí que é a gran mentira das caixas e da banca neste país é o regulador, neste caso o Banco de España, que foi quen fracasou estrepitosamente, e coincidindo co que dixo Marisa, evidentemente, hai outros entidades que tamén pronosticaron cousas que non tiñan nada que ver ca realidade, non? Pero eu creo que hai que centrarnos onde hai que centrarse, e hai que centrarse que o regulador, o Banco de España, foi o que de verdad fallou, porque en pouco máis de un mes pasou a decir de que a fusión das caixas era viable a decir que non.
en pouco máis dun mes pasou a dicir que o sistema financiero bancario español era positivo, era bo, estaba nunha situación axeitada, a dicir que estaba nunha situación totalmente contraria. E hai que recordar que as fusións non é un invento de fai uns meses, nin uns anos. A fusión se leva en Galicia, se leva producindo e no resto de España fai moitos anos. Se fusionou a Caixa da Coruña con Ferrol, con Lugo, con Santiago, e foron fusións que aportaron moitísimo valor á sociedade galega. Aportaron moitísimo valor tanto en obras sociales, en créditos, nas empresas, tiveron unha participación moi importante. Que pasa? Que esa situación, co paso do tempo, se foi desvirtuando. Por exemplo, outro día Méndez decía que se equivocaran ao invertir fora de Galicia, ou ir ao Levante, e que tamén se equivocaran non indo como fixo o Banco de Santander ou o BBV fora ao estranxeiro. Claro, ese non era o objetivo das caixas. O objetivo das caixas era o que era, e se desvirtuou totalmente, e ese é parte do fracaso. E é parte do fracaso complementado, insisto, polo Banco de España e complementado por unhas institucións que non funcionaron, que cobran moito os seus responsables, e aí é onde está tamén unha parte da responsabilidade que evidentemente vai a quedar sin ningún tipo de cuestión. Aí é onde está o verdadeiro error. Ora, cando escoitamos a Feijóo decir que as fusións eran viables, totalmente de acordo. As fusións eran viables 100%. E se non houbera fusión, se non se promovera a fusión, pasaría exactamente o mismo que pasou. Con brevidade, cosas que querades apuntar, a ver. Moi viables, a altura dos acontecementos non parecen. Outra cousa é que en aquel momento se podería ter, cos elementos que había en aquel momento, se podería ter que tomar esa decisión. Claro, como non temos os elementos para poder valorar, e eu, polo momento, o que sei é que os informes non decían que fose recomendable a fusión, decían que era unha das opcións posibles, e que eso, digamos, pero non era que, derivado da situación, o millor é fusionar estas dúas caixas. E en calquera caso, tamén é verdad que, digamos, a todo o pasado, isto tamén é moi fácil decilo, eu fun dos que no seu momento pensaba que era boa a decisión da fusión, pero visto desde hoxe, o que tamén teño claro, o sea, visto os antecedentes que comentaba antes, había un acordo claro non do Banco de España, non nos despistemos coa cuestión do Banco de España. O Banco de España era quen decidía, pero alentado perfectamente polo Partido Popular e polo Partido Socialista, que estaban perfectamente de acordo en acabar coas caixas de aforros e acabar coa cuestión da territorialización. E iso o que levaba era a que, efectivamente, a folla de ruta estaba clara, e o que fixeron foi facer máis apetecible a fusión das dúas caixas para o que estamos facendo agora, socializando, digamos, socializando as perdas para que despois veña quen a compre. Quen a vai comprar? Bueno, pois eso xa o veremos, pero eso é o seguinte capítulo, porque eso vai vir se cadra non moi tarde, non? Entón, e despois a cuestión de como actuou Feixóo aquí, a ver, eu creo que, bueno, non nos sorprende botárvalos fora, isto non vai comigo, non tal, todos son culpables de arredor. Ahora, el algo tería que ver na cuestión e algo manexaría a respecto de convencer, digamos, a todo o arco parlamentario en que esa era unha opción óptima. E eu creo que algo terá que ver na presión a respecto do seu propio partido, de cal é a súa posición, porque en outros sitios, o sea, isto tamén ten que ver ca capacidade de influencia política, e eu creo que Feixóo, en moitos casos, vende como que ten unha gran capacidade que logo non se reflicte na realidade en ninguna dos resultados efectivos que temos deso. E aquí eu creo que isto é unha prova clarísima. A ver, os máis, moi brevemente, porque eso quería apuntar algunha cuestión sobre o vocabulario e o que son os principios de base dos que se parte nesta intervención do presidente da Xunta, porque el alude a se é verdade, se non é verdade, se non é mentira, se hai non sei cantos folios que din, e realmente está falando de ratios, está falando de balances, e cando se lee un balance un sabe que non hai unha realidade, ninguna verdade, porque ti se estás analizando o balance dunha caixa como de calquera institución, sabes que o seu balance depende da valoración que teñas feita dos activos, e a valoración que tes feita dos activos pois é unha valoración que depende do mercado, é dicir, que ti podes hoxe cumplir uns requisitos e mañá non cumplilos, ou non cumplilos xa antes, e que sobre a mesa, cos cálculos de ratios, coas valoracións, e que o que ten pasado non aquí en España, senón en todo o ámbito internacional. Pola banda dos organismos de control, eu non me quero limitar nin ao Banco de España, que ten
toda a responsabilidade, pero que, como debe moi ben Xaime, está moi influenciado polo ámbito político, aínda que non debería ser. O ámbito político infiltrase en todas as circunstancias da vida, tamén nas axencias de valoración, tamén nas consultoras, e tamén en todas as... Digo máis, pola propia banca que ten intereses, porque isto non solamente é de conviccións de modelo financiero, isto hai moitos intereses de grandes bancos que estaban moi interesados en privatizar estas bancos. É a donde iba, porque ademais eu creo que fallou tamén o ámbito de control nas propias organizacións. O ámbito micro, que son os consellos de administración, tamén estaban infiltrados de toda a circunstancia política que rodeaba o asunto. Polo tanto, ao final, o que temos é unha mesma paranoia entre todo o mundo, un mesmo xeito de ver as cousas, até que todo se destrúe. A ver, Ramón. Sí, bueno, vamos ver, o Banco de España ten unha labor inspectora, por lo tanto, a responsabilidade non a pode excusar. Que logo haxa máis responsables, evidentemente, os consellos de administración son absolutamente responsables das actuacións que están levando a cabo. Daí haber, por exemplo, xa me facía a pregunta, quen vai a comprar eso? Home, vamos ver, vai a comprar unha entidade solvente, punto, pelota. Non vai a ser, desde logo, non se lle vai a vender a calquera que pase por aí. Entón, ahora mismo, entidades solventes no mundo hai moi poquiñas, moi poquiñas. Outro día falábamos do tema do Pescanova, por exemplo, que tiña 40 bancos que prestaran cartos, non? Pois eu creo que ahora nin 40 bancos hai solventes, o que entendemos solventes para facerse cunha cuestión como a compra das caixas. Por eso se dixo no seu momento que esperaríamos un pouco, non? Que se esperaría, que non se quería tomar esa decisión. Entón, bueno, eu creo que aquí a toro pasado se ven as cosas moi fáciles, non? E é fácil xuzgar unha cuestión desas. A cuestión é que fai 5, 6, 7, 8, 9 ou 10 anos todo o mundo falaba da conveniencia de que se fusionara a Caixa do Norte ca Caixa do Sur. E nadie poñía en discusión, absolutamente nadie. Claro, ahora mesmo se produce esa situación nun momento determinado de crise económica onde a liquidez era o gran problema de todo o mundo, non só das caixas, non tamén dos bancos, como se demostrou, e por eso xurdiu o FROP. E ao final, pois claro, as responsabilidades teñen que repartirse, pero eu insisto, se hai un responsable, que hai moitos máis, pero o gran responsable é o regulador, que non tuvo no seu momento a capacidade de distinguir a cuestión política da cuestión técnica, a pesar de que eles son técnicos e os propios decisores das organizacións, supoño, porque son os que toman a decisión máis que quen os controla. O problema dun defraudador non é que defraude somente, non é que non controlen, é que defrauda tamén. Pero Caixa Galicia, Caixa Nova e todas as caixas teñen que rendirlle contas ao Banco de España. Hai que facer un poquinho de memoria. O Banesto, quen interveu no seu momento foi o Banco de España, porque no seu momento atopou aí unha cuestións que dicían que eran infumables e que evidentemente non vamos a xulgar, sobre todo os que non sabemos deso. Pero sin embargo, foron Galloso e Méndez. Por suposto, pero eso non discute nadie. Eso que foi a absoluta bancarización. Eso non discute nadie. A actuación de Galloso e de Méndez, nadie discute que estou fora de lugar, equivocada, e que eran persoas que estaban endiosadas e creían que estaban na verdade absoluta. E non xogaban os seus cartos. Endiosadas e tratadas como deuses. Exactamente. Entón, eso nadie duda, pero eso non quita a responsabilidade que ten o resto. Por suposto, absolutamente de acordo. Eu sei que poderíamos ir todo o programa falando deste asunto, pero hai máis cuestións, eu quero avanzar e por deternos no Parlamento antes de marchar a outras cuestións onde se votaba unha iniciativa do BNG para prohibir as corridas de touros en Galicia, non saiu adiante polos votos do PP, aínda que os deputados populares teñan liberdade para votar como quixeran. Dicía a deputada Ana Pontón, a que defendía esa iniciativa, a parte do que supón de tortura para os animais, que en Galicia non hai arraigo, non hai tradición polas corridas. Non sei se vos concordades ou non, se vos parecería ben que se prohibiran as touradas en Galicia ou non. A ver, Ramón. Bueno, vamos a ver, eu creo que falar de prohibición de corridas de toros en Galicia pois é como falar da prohibición ao mellor noutros sitios de España de outras cuestións. Eu creo que o de prohibido prohibir, en este caso, ven ao pelo, non? Hai quen lle gustan os touros e a quen non lle gustan os touros. Hai quen, se se vai a Pontevedra, os días que dura a feira, pois está a reventar a Plaza de Toros. E hai persoeiros e personaxes de todos os tipos. E, curiosamente, en Pontevedra goberna o Bloque Nacionalista Galego e non se plantexa baixo ningún concepto... Non se bailores tamén as corridas. Non se plantexa baixo ningún concepto... E non se financia, Xaime. Vaya ou non vaya, vaya ou non vaya, a cuestión é que a principal feira en Galicia de touros é en Pontevedra. E en Pontevedra está gobernando o BNG e non fixo ninguna soa iniciativa, ninguna soa para suprimir eso. Por que? Porque evidentemente para Pontevedra e para o contorno pois é unha cuestión importante, económica, tradicional, de festas, etc. Entón, o plantexar ou prohibir
ou non, é unha cousa moi frívola, porque é como se ahora dicimos, pois en Cataluña ou no Levante vamos a suprimir os correbous, porque ao mellor é unha cousa similar, que tamén sufren e tamén están aí os defensores. Sin embargo, por exemplo, en Cataluña sí se suprimiron as corridas de toros, igual que en Canarias evidentemente non hai ningún tipo de tradición, en Cataluña sí había, porque a Monumental de Barcelona era unha das plazas máis relevantes a nivel mundial, e sin embargo, pois siguen facendo outras festas similares, donde se maltratan os animais do mesmo xeito e donde se fai unha demagoxia que a min o que me molesta precisamente é eso. O sea, se estamos a defender os dereitos dos animais, o maltrato, pois hai que ir con todas as consecuencias. Non atacar ao mellor unha festa nacional, entre comillas, que é como se coñece, pois por outros motivos que son o que ahora mesmo eu creo que se están primando e non a realidade que é a mirar polos que os animales non teñan ese sufrimento. A ver, Marisa e Xaime, que pensan? Sí, eu a verdade é que non teño unha opinión así moi fundamentada ao respecto. Realmente non penso moito nisto e cando penso realmente, cando sae unha iniciativa deste tipo, sempre teño unha postura dubidosa. En primeiro lugar, porque non me gustan os touros, entón nunca penso moito neles. Se os vexo, nunca fun unha corrida de touros, pero se os vexo na televisión, por exemplo, xa non sei se os poñen, por certo. Pero e le pago, precisamente algún que... Eu cando os vexo na televisión, ás veces cando os vía na televisión, tiña unha sensación positiva porque me recordaba a miña avoa que lle gustaba moito e cando empezaba a primavera pois sempre tiña pola tarde ali postas as corridas de touros e nese sentido pois é unha sensación agradable da miña infancia. Logo se me poño a pensar coa mente de adulto no touro, pois xa non me fai tanta gracia, de feito non me fai ningunha. Como non me fai ir a un matadoiro, como non me fai calquera tipo de situación que supoña un prexuicio para os animais, aínda que ás veces sexa necesario. Pois matamos animais para comer, matamos animais para vestir e matamos animais para desfrutar. Eso é histórico, é un feito histórico, é un feito cultural, e iso para min é indiscutible. Pero iso, o que sexa un feito histórico e cultural, non o quere decir todo, tamén non é ablación, non é defendible dende ningún punto de vista. Non, quero decir que o feito de que sexa histórico e cultural non é o que o defende. Que o defende? Pois que se sentimos que é esencia nacional, podemos facelo cun mínimo de lesión, din que os toros de Lidia só existen para o espectáculo taurino e demais. Eu tendo a respetar e, como ti dis, a min as prohibicións non me gustan moito. Aínda que creo que, dende outro punto de vista, que é importante este espectáculo, que a imaxe do país, a imaxe pública, non creo que sexa neste momento xa nin sequera unha imaxe positiva para o noso país. E menos para Galicia, onde, como decía a diputada de Ague, realmente é unha festa que non ten demasiado arraigo, é dicir, pois todos sabemos os lugares unha cidade de Galicia, pero todos sabemos que... Sí, pero bueno, comparemos isto con outros puntos de España e veremos que relativamente ten bastante pouco arraigo nesta... Ten máis, pois, a matanza do porco, por exemplo, que tamén é outro espectáculo no que se ve sufrir un animal, e que como é para comelo, pois parece que aproveitase todo. O toro de Lidia tamén se come. Sí, o rabo de Lidia está moi oxe. A ver, Xaime, ti non eres tampouco destas cousas, non? Eu son completamente contrario, como veredes, e me parece que, vamos a ver, o que se estaba comentando agora, isto non ten nada que ver con prohibido prohibir, o sea, me parece absolutamente un enfoque contrario ao que temos encima da mesa. Nós temos unha normativa en España que prohíbe determinantemente o que é o maltrato animal. Prohíbe, escoítame, prohíbe taxativamente facer sufrir os animais. Se collen as corridas de toros como unha excepción a eso, porque se supón que hai un ben superior. Cal é o ben superior a facer sufrir esos animais? Cal é o ben superior? Eu pregunto cal é ese ben superior, porque aí, desde logo, o que estamos facendo é unha excepción, nadie está prohibido, o que se está é justamente excepcionando algo que nos determinamos en xeral as sociedades avanzadas que non queremos facer do sufrimento, ni siquiera do goce co sufrimento, non solamente do sufrimento animal, sino como espectáculo do goce co sufrimento, non facemos algo positivo. Eso, bueno, xa se acabaron tamén os teatros romanos onde morría xente, porque se cadra había xente que inda ahora podía ir. Bueno, ahora xente, bueno, hai moita xente no paro, si queren matarse, porque non... Si queren matarse, porque non van a matar. Creo que non ten comparación, creo que as comparacións son odiosas, e nunca mellor dito, por as comparacións.
pero o que quero decir é que creo que non teñen nada que ver. Estou ridiculizando a cousa porque No, eso non é ridiculizar, ten eso que é haber facer- límites ás cousas que facemos. E desde logo, e o que é bastante evidente, me sobra decilo, que en Galicia non hai ningún tipo de tradición en isto. Hai algúns sitios moi concentrados onde efectivamente sí, digamos, de corte, digámoslo todo, o sea, de corte provinciano, de capital de provincia, que tiñan esas lógicas equivalentes ao que era o conxunto das capitales de España, pero que en xeral, bueno, xo decía Castelao, aquelo de lástima de bois, quero dicir, un sitio onde fundamentalmente nos dedicamos durante moitos anos a criar vacas, pensar que podemos ter, digamos, unha cultura a respecto, non, porque o trato, digamos, cos animais é curiosamente moi distinto, porque xustamente se utilizan para outra serie de cousas. Entón, me parece que o Partido Popular aquí, incluso entre a súa xente, creo que, de feito, había algunha xente que se manifestou en contra, o que pasa que, bueno, ao final, esa liberdade de voto foi relativa, porque houve xente que se manifestara en contra e que logo achantou, pero non é porque haxa tradición, nin desde logo porque sexa mayoritariamente ben visto en Galicia, para nada. E isto non ten tampouco solamente que ver ca cuestión, digamos, da reivindicación nacional ou non sei quanto, porque hai sitios onde a reivindicación nacionalista é máis forte e onde se hai tradición, por exemplo, en Euskadi. Non quero dicir que non ten que ver necesariamente con eso. A ver, se queredes apuntar algo en 20 segundos que imos a publicidade. No, vamos a ver, independentemente de que unha corrida de toros a quen non lle guste, lle pode parecer unha verdadeira salvaxada, porque en realidade se maltrata un animal e eso non é discutible, eso é unha realidade. Un espectáculo como este. Exacto, pero cando ti falas desa legislación que hai en España polo tema do maltrato animal, eu que pido que se aplique na mesma proporción a todas as festas que hai en España e que afectan algún tipo de animais, pero logo despois sabemos como se fai. Que se aplique a todo tipo de festas, de tradicións en todo o territorio nacional, non só nun punto determinado. Que en Galicia non hai tradición de touros, evidentemente, non hai. Eso é algo que está claro. Non hai, excepto excepción de Pontevedra, excepción de Coruña, excepción de algún sitio máis por Galicia que había. Noia, por exemplo, tuvo a súa tradición toros. En Santiago había unha plaza de toros no Castiñeiriño, que nun seu momento se tirou, craso error, porque podía ser un monumento hoxe tamén interesante. Quer dicir, a cuestión xa non é tanto de si é un maltrato, que é un maltrato clarísimamente, non si é unha cuestión cultural, unha cuestión que está enfocada dentro da sociedade española neste caso, e en este caso en algunha cidade de Galicia, que eu creo que hai que respetar, independentemente que nos gusten máis ou menos ou nada os touros, independentemente deso. Pero como respetar? Respetar. Os animales, outra cosa, ou os que ven, ou os que están torturando. O sea, como di a máxima, a tortura non é arte nin cultura. A tortura non é arte nin cultura, pero dixo a Hemingway que as festas de Pamplona, por exemplo, que as festas de Pamplona, San Fermín, están ao redor do touro. E están ali. Ti imagínate, pois esa situación non é unha cuestión cultural, non é unha cuestión ancestral de moitos anos que está, estamos falando de Navarra, non estamos falando de Andalucía. Quero dicir, as cousas son como son e non como parecen. Ás veces o que pasa é que facer demagoxia por levala pola ideoloxía nos leva a cometer este tipo de erros, pero creo que hai que ser sensatos e hai que ser coherentes e dicir, vamos a ver, a festa dos touros, en onde está, como está, por que está. E aí, a partir de aí, cando sexamos capaces de responder todas esas preguntas, habrá que tomar unha determinación. Dentro de 100 anos veremos isto como unha barbaridade e un anacronismo do que todo o mundo, en Finlandia, cando se matan os animales na auga, que se machacan, que se ve todo o océano cheo de sangre e non pasa absolutamente nada. E iso, eu teño colgado, por exemplo, no meu Facebook, unha barbaridade que se comete todos os anos nos países nórdicos, donde unha especie de arroases civilizados que parecen, pois se machacan e se enturbia eso de sangue. Cando lle cortan as aletas. Exactamente. Entón, claro, ao principio pode parecer unha barbaridade, pero cando profundices un pouquiño neso, pois ao mellor non é tanta barbaridade. As cousas non son como parecen. Un apunte pequeniño só, mínimo. En este aspecto cultural é certo que é moi antigo, pero eu creo que, como di Xaime, ao tempo que nos vayamos facendo máis sensibles, porque é certo tamén que todas as culturas acometen algún tipo de maltrato aos animais para divertirse, e isto eu creo que ten que ir cambiando. O gallá vai cambiando moi rapidamente. É a miña opinión. En Portugal, por exemplo, non matan os toros. De a muller, non, por exemplo. Non, pero que non ten comparación. Seguimos discutindo-nos na publicidade. Se vos parece, aproveitamos a publicidade e seguimos un pouco con este tema, e logo a volta falamos xa de José Antonio Griñán, o gran protagonista político da xornada, así que facemos pequeno descanso, volvemos de contado co Faladoiro.